É o son que garda a memoria dos que visitan o santuario da Virxe da Barca. A pedra da Valar co seu ritmo de tambor lonxano que, segundo a tradición, só pode mover aquelas persoas de corazón limpo. Non inflúe canto se suban, a pedra bala cando quere. Sufriu os embates de 1000 temporais da Costa da Morte que chegaron a fendela ata en 5 ocasións. A última, en 2014, silenciouna durante 11 longos anos. Ata que, uns días antes da Romaría, a principios desta semana, o son da pedra volveuse escoitar. Dende entón son moitos os que puxeron a proba a súa sorte subíndose de novo a pedra coa esperanza de que volva a valar. Ela decide. Pois despois de 11 longos anos en soar, Hora Galega tiña que estar hoxe ali, como non podía ser de outra maneira. Xa lles adianto que os nosos compañeiros reporteiros viviron todo tipo de aventuras. Día grande en Muxía, sabedes como está cheo de devotos, ninguén quere perder a romería da Virxe da Barca. Que lle vas pedir á Virxe? Bueno, hai que ter, polo menos que teñamos salud Iso sempre. Iso sempre, xa. Non ven aquí a romería, xa me dirás, non? Momento máxico en Muxía, mirade ali toda a xente que hai agardando pola misa, mirade toda a xente que hai aquí porque queren avalar a pedra. Conseguiste avalala algunha vez? Sí, ainda valou ahora. Por que hai que avalala? Tradición. Quen pode facer avalar a pedra? Si ti tiñas pecados e a pedra non se movía, eras culpable. E se se movía, que non eras culpable. Ai, mira, ahora está avalando. O sona a pedra cando se consiga avalar. Hai un toque ton, ten un toque moi bonito. Adiante, para atrás. Sí, está facendo ruido. Momento emocionante da misa e aí a gran protagonista, a Virxe da Barca. José Luis, é devoto da Virxe da Barca? Sí, señora. E vim de San Sebastián a propósito, me ofrecín 6-7 anos que me operaron e é que cumplir a promesa. Me operaron de próstata mal, quedei moi mal e recupereime de todo. Devotos da Virxe? Sí, De onde vides? de Coruña. Que lle piden? Salud, máis importante. Solo para ver a Virxe da Barca? Sí, todos os anos vimos, sí. De onde ven? De Santiago. Bueno, aquí están os que non queren que lles dou a espalda. Merece a pena pasar, Foi ben. Es que me lastima un pouco, pero foi ben. Que non lle vai doer a espalda? Ai, non o sei, pero tengo que pasar 9 veces, non? Ai, 9? Ai, entón ainda lle quedan 8. Ainda me queda. Ánimo. Se xa me pasou o dolor todo, mira, tiña para fuerte. Para hai que meter a cabeza no burato aquel. Hai que meter a cabeza aí, jefe. Colle tal, colle. Prova. Para esta de maravilla. Sí. Mira, no... Xa lle pasou? Sí. Vimos o bonita que estaba a Virxe da Barca, xa avalamos a pedra, tamén vimos o ben que lle fai a xente pasar pola dos Cadrís, e eu quedo aquí na dos namorados a ver se aparece alguén. Hai tanta devoción pola Virxe da Barca que veu moita xente, a xente ven en coche nos dous lados da estrada, e agora non se pode sair. Que é o que pasou? Estamos calosados por coches que puxeron mal e non poden cruzar os outros. E non podemos salir. Da miña nai aí, Ai, claro. 94 anos. Viñamos aquí á Virxen da Barca, bueno, a oír unha misa e agora queríamos salir, pero é imposible. Da Virxen da Barca veño. Veño de avalar a pedra. E quedamos atascados, non? No, iso non era decisión de mí. Digo do pueblo, mira, Joaquín quedou atascado. E canto tempo levan aquí esperando? Ya lo faremos media hora. Pois xa levamos hora e media mínimo. Pois 2 horas, por aí. Están aparcados en doble fila. Bueno, estamos. Santa Virgen da Barca, de Muxía. A ver se nos axuda, sí. Temos que confesar que nós, o equipo da Hora Galega, somos uns dos que quedamos atrapados. Ahora van a intentar mover ese coche entre varios. Nada. Estamos medindo a ver si nos dá para pasar. 1,95. Isto como un Tetris. Ahora están sacando un coche máis adiante, dándolle un pouco para adiante para que nos podamos maniobrar mellor. Aquí estamos maniobrando entre varios a ver si podemos conseguir salir de aquí. Todo o mundo colaborando. Vou intentar.